toda a vida querendo facer a liboria. Realmente, dende que teño consciencia, sempre pensaba nas posibilidades da percusión tradicional galega e sempre me extrañaba que non existiran grupos fora dos grupos exclusivamente etnográficos, de recollidas, folclóricos, que non tocaran eses instrumentos. E realmente a liboria é a culminación de unha teima de toda a miña vida. A liboria é un proxecto que ten unha cousa fundamental e é que é unha revisión, unha necesaria revisión da percusión tradicional en Galicia. Un traballo moi grande, tanto físico como mental, de estar moitos días para intentar sacar o mellor de nós como conxunto, que creo que é o máis difícil, non só individualmente, sino como propio ensemble de percusión. É un xeito moi distinto de gravar, unha convivencia. O que estamos realmente facendo é pasar un fin de semana entre os amigos. Entón, non hai mellor maneira de gravar un disco. Baixas un par de horas, gravas, podes subir, comes, descansas e, bueno, agora estamos coa mente moito máis aberta. Creo que formamos unha gran familia e bueno, nos levamos todos moi ben, entón é un ambiente pois super, non sei, familiar, todo moi familiar e non sei, está como a nosa casa, non? O feito de que viñésemos a convivir aquí fixo moito máis especial que meterte nun estudio X horas. Isto foi realmente moi enriquecedor en todos os sentidos. Decidimos combinar as grabacións con concertos con público e iso nos permitía un pouco, bueno, manter ese feedback da emoción e da interpretación en vivo, non? Convertir un alpendre que é comedor normalmente en estudo de grabación e conseguir que as características sexan as axeitadas é moitísimo máis complexo que facelo nun estudo de grabación. Un proxecto que facía moita falta. Era necesario darlle un pulo á percusión tradicional. Creo que é unha cousa feita con moito mimo, con moitas ganas. Xosé Lois é a cabeza pensante e pensa moi ben, co cal, bueno, espero que isto chegue a todo o mundo e que lle guste e que vexa que a percusión ten futuro. Do outro lado do río ten meu pai un castiñeiro, da castañas en agosto, papas brancas en xaneiro. Chegas do campo, chegas airosa, chegas coloradiña como unha rosa. La música tradicional galega siempre me ha encantado y esperaba que existiera algún grupo como este y por fin puedo escuchar lo que muchas veces me imaginé en la cabeza, algo que tuviera que ver con la percusión tradicional gallega desarrollada a un nivel actual, pero que mantuviera el espíritu de lo esencial.
Y eso es lo que para mí es el resumen de Aliboria, una cosa de ayer puesta hoy en día con un gusto y una musicalidad excelente. Me quedé absolutamente maravillado, o sea, una sorpresa tremenda que existan músicas así, esta riqueza, esta manera tan natural y tan sana de entender la música. Y bueno, eso es una maravilla, realmente la labor de Aliboria y de Hechos Eloís me parece increíble. Que é moi complexo meter en un formato do DCD a forza da percusión, dos bombos, do metal, das tixolas, das latas, e que realmente seguirá mantendo a enerxía que ten en directo, que é realmente o noso estado natural, o directo. E con esta forma de gravar aquí en Gasamás conseguimos ese efecto e estamos moi contentos co resultado do disco. Esta música tiene que recoger el espíritu de comunión con la gente, la energía de todo lo que pasó en este momento que se va a reflejar en el sonido, y el hecho de que sea en una sala que no es un estudio, que no tiene el sonido perfecto, al final recoge el espíritu de esta música, y eso es lo más importante, vaya. O feito da combinación de percusións e voces que lle chega a todo o mundo por igual, que a moita xente que non está vinculada ao folclore que se vai enganchar tamén. Pois claro, é todo moi doado de facer, e sempre o faz con ganas e con enerxía, de poder plasmalo, ademais de todo iso, pois é case un soño feito realidade. É unha cousa moi diferente que non existe aquí, entonces eu creo que a xente vai lle gustar e que vai escoitar pois cousas que nunca se escoitaron. Para min é o máis importante a hora de facer calquer cousa, non poñerlle esa paixón que precisa. A forza, a terra, a enerxía, a xuventude e a luz de Galicia e da música que se fai en Galicia. É un proxecto que ten unha marca, que é a marca dos proxectos cociñados con mimo. Isto non nos vai a salvar a vida, ni nos vai a, casi por decirlo, dar de comer, pero somos felices.